Contamos coa nosa Secretaria Nacional das Mulleres, Nicolasa Castro Monteiro, que nos vai falar da importancia da negociación dos plans de igualdade nas empresas. Plans de igualdade que son cruciais para mellorar as nosas condicións de conciliación da nosa vida personal, familiar e laboral, que se teña en conta a perspectiva de xénero na formación ou a hora de implantar plans dirixidos á saúde laboral e, sobre todo, rematar coa xa normalizada fenda salarial, a discriminación que sufrimos as mulleres no eido laboral. E, por suposto, despois ao remate, iniciaremos unha quenda de intervencións para calquera de vós que queira preguntar, comentar e... Efectivamente, o que eu vos vou comentar aquí é cales son as alternativas da CIGA ante a desigualdade na negociación colectiva. Non só a través dos plans de igualdade, senón tamén a través dos convenios colectivos ou dos acordos de empresa. Entón, o primeiro que temos que ter presente é, en liñas xerais, cal é a situación que temos as mulleres no noso traballo, non? As mulleres traballadoras. A primeira contratación salientable coa que nos podemos encontrar é, coa que de feito nos encontramos é a discriminación na contratación. Así vemos que o 75,67% dos contratos a tempo parcial son de mulleres, isto é, unha de cada cinco mulleres ten un contrato a tempo parcial, mentras que no caso dos homes, só un de cada 13 ten este tipo de contratación. Entre os motivos para ter un contrato a tempo parcial, o 49% das mulleres referen non poder encontrar un emprego a xornada completa e o 20%, atención, o 20%, 14%, din facelo porque teñen que compatibilizar o seu traballo coas responsabilidades de cuidado de persoas dependentes. Neste caso, só o 5,6% dos homes din ter xornada parcial por motivo de cuidados. E é curioso que o segundo motivo que dan os homes sexa acceder a unha xornada parcial por motivos de formación. No caso noso, o segundo motivo sería cuidados, no caso dos homes, por formarse. Só o 45,3% das mulleres dadas de alta na Seguridade Social ten contrato indefinido a tempo completo. No caso dos homes son o 70,6%. O 60% dos contratos fixos descontinuos son de mulleres. E aquí temos que demorarnos un pouquiño porque sabedes que a contratación fixa descontinua foi ese gran invento da última reforma laboral que o que pretendía era reducir a temporalidade. O que fixo foi convertir boa parte desa temporalidade en contratación fixa descontinua, que non deixa de ser un disfraz, porque realmente as persoas fixas descontinuas non teñen un contrato realmente indefinido, teñen momentos de traballo e momentos en que pasan a cobrar o desemprego porque xa non están traballando, non? E máis, ainda é peor porque esas persoas están atadas por un contrato a unha empresa e non saben en que momento van estar de alta nesa empresa e en que momento non. Co cal, empeora bastante ainda a situación, non? Isto en canto á contratación. Hai unha cuestión que tamén hai que ter moi en conta, unha situación que nos afecta, como xa comentei, en parte as mulleres, que é a conciliación. O rol que asumimos as mulleres como cuidadoras, que é un rol non é de agora, non é do momento actual, é histórico xa, non? Ese rol adquirido por nós, é tamén parte ou influe grandemente na precariedade que padecemos no noso traballo, non? Como mulleres traballadoras. Por que? Pois porque as medidas de conciliación moitas veces lévanos a merma do noso salario, xa que non temos o recoñecemento de todos os permisos retribuídos que precisamos para compatibilizar a conciliación co traballo, e ás veces mesmo as dificultades que temos para poñelas en práctica lévanos
a deixar o posto de traballo para poder atender os nosos fillos ou persoas dependentes. Entón, só vou dar tres dados moi significativos. 86,5% das persoas que se acolleron a un permiso de excedencia por cuidado de crianzas son mulleres. 86,5%. O 70,5% das persoas que se acolleron a unha excedencia de cuidado de outras persoas, familiares dependentes, son mulleres. E 82,3% das persoas inactivas por cuidado de menores ou persoas dependentes na Galiza son mulleres. Vemos que isto, en fin, é un lastre importante e que calquera medida que leve a mellorar a nosa situación como traballadoras ten que contemplar necesariamente o dereito de conciliación. Sería tamén, acompañaría eu, de outra medida en paralelo, que a conciliación non recaia nas mulleres, nas traballadoras, que cada vez a corresponsabilidade poida avanzar, polo tanto, habría que tamén buscar medidas que potencien, que favorezan que os homes queiran acollerse aos permisos de conciliación. Hai outra cuestión que, como decía a compañeira, é xa endémica, que é a fenda salarial. A fenda salarial que parece que falamos e falamos, todo o mundo é moi consciente da súa existencia, mas parece que estamos condenadas a reproducila eternamente, non? Mesmo, tamén vos adianto que, segundo os últimos dados onde medimos o aumento desta fenda, podemos dicer que, xustamente, unha vez que se implanta a última reforma laboral, un ano despois desta implantación da reforma laboral, observamos que aumentaba a fenda nunha décima. Diredes vos, unha décima non é nada. Xa, o que pasa que en todos os anos anteriores, nos 10 anos anteriores, estivo disminuindo paulatinamente. Entón, que xustamente coa aprobación da última reforma aumente, pois, en fin, teremos que ver o que pasa nos anos seguintes, mas moito nos tememos que isto non vai ser unha anécdota, senón que está marcando un novo tempo de maior discriminación para as mulleres, non? Dicíamos entón que, en canto a discriminación salarial, as mulleres somos maioría nos tramos de menores ingresos. Como non? Os ingresos do 40% das mulleres, do 40% das mulleres traballadoras, non acadan o SMI. O 40%, unha barbaridade. No caso dos homes, esta porcentaxe foi do 29%. Hai 11 puntos de diferenza. O aumento da contratación indefinida non reduciu a precariedade laboral. Por que? Porque esa contratación indefinida vedes que moitas veces aparece baixo esa forma novidosa de contratación fixa descontinua, entre outras cousas por iso, non? Entón, aumentou a fenda entre as mulleres e os homes debido a que entre as mulleres medrou o que dicíamos máis contratación indefinida xornada non completa, ollo, que no caso dos homes, e tamén este novo, o que vos comentaba, este novo contrato fixo descontinuo. A fenda salarial é maior nas actividades máis feminizadas. Neste caso, por exemplo, o sector servizos, que é o máis feminizado, se do sector servizos excluímos o sector que ten a ver con servizos sociais, onde o peso da área pública é moi grande, aí a fenda sitúase alrededor dun 16%, se excluímos, xa digo, do sector servizos esa parte, entón aí a fenda supera o 23,6%. Fixadevos que falamos dunha fenda xeral de case un 19%, que aquí aumenta a un 23,6%. Comprobando os convenios colectivos con altas tasas de feminización e de masculinización registrados na Galiza entre 2021-2022 e o primeiro semestre do ano 23, observamos diferenzas salariais moi significativas. Así, nos convenios feminizados encontramos valores medios anuais de entornos 16.000 euros fronte aos convenios masculinizados con valores situados alrededor dos 20.000 euros. A respeito do nivel de estudos, e pondo en correlación coa fenda salarial, podemos observar unha sobrecualificación das mulleres, xa que, a pesar de teren empregos máis precarios, menores salarios, máis da metade delas, é dicir, de nós, temos estudos superiores, e en todas as categorías de idade, o número de mulleres con estudos superiores supera o número de homens, sendo as mulleres con este tipo de estudos superiores case o 25% do total da poboación activa galega. Imos ver agora algúns exemplos de desigualdade salarial dependendo do sector
da feminización ou masculinización do sector. Pareceme que son moi ilustrativas. Aquí teño que agradecer ás compañeras do Gabinete de Igualdade, bueno, non só estes datos todos en xeral, non? Pero sobre todo este traballo que fixemos coincidindo ano pasado coa campaña Imos rematar coa fenda salarial. Entón, boos exemplos. Oficiais industria textil fronte a oficiais de industria química. No primeiro caso, industria textil, a fenda é do 36%. E a diferenza, da oficial de industria textil con industria química, aí a fenda aumenta ao 36%, que en euros son 630 euros mes aproximadamente. Peón, peoa, especialista, limpeza de edificios, fronte a peón, peoa, especialista, limpeza viaria, que é un convenio, este último, en provincial de Ourense. Temos unha diferenza salarial dun 36%, que en euros mensuais son alrededor de 650. Titulada superior de oficinas e despachos, fronte a mesma titulación no convenio de construción de Pontevedra, son neste caso dous convenios, a fenda, este a máis alta, chega ao 45%, e en cantidade mensual temos unha diferenza de 1.100 euros. Nunha mesma estrutura salarial, as categorías feminizadas teñen peor remuneración, incluso chega a crearse unha dobre escala salarial no mesmo convenio a fin de encadrar en diferentes categorías mulleres e homes que realizan traballos do mesmo valor. É un exemplo coñecido, vexo aquí a Mar, a dobre escala salarial do convenio da conserva. Este convenio regula un grupo 5 e un grupo 6 nos que dividen exactamente as mesmas categorías: mestre, oficial de primeiro, oficial de segundo e auxiliar. Pois ben, sistemáticamente as empresas da conserva contratan o persoal masculino dentro do grupo 6 de oficios varios e as mulleres no grupo 5 de persoal de fabricación, embora ocupen os mesmos postos de traballo. Entre o grupo 6 e o grupo 5 existe unha fenda no salario base do convenio colectivo dun 10%. No salario base, logo, habería que acrecentar os complementos varios, non? Despois desta vida laboral chea de penurias, chegamos á idade da pensión. E o dato tamén é moi revelador. No ano 23, a fenda das pensións entre homes e mulleres chega ao 33,6%. Falando en euros mes, son alrededor de 420 euros mes. En fin, aí tedes, para exemplo, un botón din, non? Comentaba antes que o ano pasado vimos que era moi oportuno sacar unha campaña, ir adiante con unha campaña de denuncia das empresas que incumprían coa entrega, coa negociación primeiro e logo coa entrega, con dar a coñecemento o rexistro salarial. Rexistro salarial que é obrigatorio por lei, independentemente de que exista ou non exista plan de igualdade. Encontramos que fixemos algo máis de 90 denuncias en todo o país. Bon, pasou un ano e temos que agora valorar, tivemos xa moitas respostas, nalgúns casos, en moitos casos, houbo sanción a estas empresas, e fixo que moitas puxesen as pilas, como dicimos, non? E tomasen un poquinho máis a serio a importancia dos rexistros salariais. Naquela campaña, nesta campaña sobre a fenda, imos rematar coa fenda salarial, chamábase, e chamase, porque aínda non decaeu, contemplábamos unha serie de medidas para minorar no camiño de acabar coa fenda salarial. Vou volas ler. En primeiro lugar, os complementos salariais deben ser por tarefas, coñecementos e condicións tamén, e condicións de traballo ligadas a sectores ou postos de traballo feminizados. En segundo lugar, os sistemas de clasificación profesional que non xeren diferenzas nos salarios das mulleres, nin na empresa, nin no marco de referencia do mercado de traballo, é dicir, que non poden xerar estas desigualdades. En terceiro lugar, rematar coa segregación ocupacional que asina diferentes postos de traballo en función do xénero.
En cuarto lugar, de cara ás pensións, cómputo diferenciado para mulleres e homes de anos mínimos de cotización, considerando como efectivamente cotizado todo o tempo de traballo reducido ou con ausencias por conciliación. Aplicación dun coeficiente compensatorio aumentando as pensións das mulleres ata acadar a igualdade real de ingresos. E, por último, actuación de inspección de traballo que obrigue as empresas a cumplir co principio de igualdade retributiva. Porque isto é o que di a lei. Ten que haber igualdade retributiva e sabemos que se está incumprindo de maneira sistemática. Comentaba Lucía que abordábamos a igualdade das traballadoras nos plans, a través da negociación dos plans de igualdade, mas tamén temos que dicer que non só a través dos plans de igualdade, senón tamén a través dos convenios. Na CIGA contemplamos cláusulas encamiñadas a lograr esta igualdade, non? Entón, por poñer só algúns exemplos destas cláusulas que nos defendemos na negociación dos convenios, por suposto, a primeira, xa que teño que nomear, é a da igualdade retributiva. Ten que haber nos convenios cláusulas para terminar coa fenda salarial. Deben establecerse artigos na negociación colectiva que garantan a eliminación de desigualdades retributivas por razón de sexo e que garantan o acceso á información salarial. A información salarial, haxa representación dos traballadores, traballadoras ou non. No caso de non habela, esa información teria que tamén estar á disposición dos traballadores e traballadoras nos entaboleiros públicos. Sobre a xornada, partimos da idea de que acurtar a xornada de traballo axuda a conciliación, polo tanto, reverte nunha maior igualdade. Por iso, dicimos que a xornada máxima anual debe acurtarse en 24 horas, contemplábamos para o ano 22, e a xornada semanal debe ser de 35 horas. Nese camiño temos que ir. Mesmo víamos como era posible en determinadas empresas con alta digitalización, era posible mesmo, sen merma de beneficios para as empresas, poder reducir esa xornada a 32 horas semanais. Tamén víamos que había outras medidas que facilitaban a conciliación, como establecer quendas para fins de semana e feriados, que era unha maneira de reducir o número de horas extraordinarias e de aumentar as plantillas nas empresas e ao mesmo tempo facilitaba a algunhas persoas que quixesen, facilitaba a conciliación. Canto ao teletraballo, vimos o perigo, o risco de que se contemple o teletraballo como unha medida de conciliación. Está moi estendido na sociedade que teletraballar fainos as mulleres máis soportável, porque estamos na casa, máis soportável poder conciliar, nada máis lonxe. Entón, o que nos contemplamos é que esta modalidade en realidad agocha unha dobre xornada de traballo para as mulleres. E por outra parte, agocha tamén a reducción de gasto público en ofrecernos servizos como por exemplo escolas infantis de 0 a 3 ou por exemplo residencias de maiores, é dicir que non nos parece unha medida acaída precisamente para a conciliación. En todo caso, o que nos contemplamos é que empresa a empresa haberá que ver cal é a necesidade real dese teletraballo e poder modular en cada caso partindo da idea de ei, stop, cuidado, isto perigo, partindo desa idea ver en cada empresa as posibilidades, a necesidade e o que, bueno, é o que podería traer consigo, non? Sobre permisos, conciliación, licenzas, na nosa plataforma de negociación colectiva, o que facemos é tratar sempre de superar o que di a propia normativa, non? Acolléndonos, por exemplo, a sentenzas que non son favorables, non? Poder dispor de máis días para, en caso de hospitalización ou enfermidade dos nosos fillos, que poidan ser retribuídas as ausencias ao traballo pois por atender un fillo enfermo ou por ter que ir ao centro escolar a falar cos titores, titoras dos nosos fillos e fillas. Este tipo de cousas non están sempre contempladas e deben estalo, non?
ampliar o período da posibilidade de reducir xornada por motivo de conciliación, ampliar ese período, a idade que debe ter a crianza, ou mesmo ampliar os casos cando a conciliación se debe a coidado de outras persoas dependentes, non dos fillos e fillas. Que nas vacacións poida ter máis facilidade a persoa que ten fillos a cargo, sobre todo en casos de familias monoparentais. Ampliar o tempo de excedencia por coidado e con reserva de posto de traballo, en fin, logo xa estarían todas as medidas de igualdade, diversidade, sobre todo voume parar un pouquiño, non sei como vou de tempo, tiña media hora, creo que me sobra, non? Normalmente apuro moito. Vale, ben, vamos en tempo. Entón, decíamos que, por exemplo, importante, no acceso ao emprego, moi importante, tanto o acceso ao emprego como o acceso á promoción, é moi importante contemplar medidas como, por exemplo, currículums cegos, en algúns casos, ou, por exemplo, en outros casos, en igualdade de condicións, premiar, é dicir, facer unha discriminación positiva en favor do sector menos representado, non? É para nós moi importante poder acceder a determinado tipo de sectores onde estamos infrarrepresentadas, para nós e para a sociedade, consideramos, non, non só para nós como persoas e como mulleres, non? Entón, neses casos, debería contemplarse unha excepcionalidade, xa digo, que premie, en igualdade de condicións de mérito e capacidade, que premie de alguma maneira o acceso das mulleres, tanto ao emprego como ao, bueno, pues aos futuros ascensos, ás futuras promocións dentro do traballo. Hai que dicer que para promocionar no traballo as mulleres tamén aquí temos máis problemas. Primeiro xa o que ven dado, porque a nosa dedicación ten que ser menor por todo iso que temos, por esa dobre xornada a que temos que facer fronte, máis tamén porque moitas veces a formación concíbese nunhas circunstancias que a nós nos dificultan poder acceder a ela, non? Véxase horario, que non é horario de traballo, senón que fora do horario de traballo, véxase que ás veces hai que desplazarse a outros lugares e a nosa disponibilidade é menor que a dos nosos compañeiros. Entón, tamén aí hai que contemplar cláusulas específicas que axuden a promocionar esa formación. Tamén, canto á saúde laboral, hai que ver cales son as condicións específicas das mulleres, ter unha perspectiva de xénero nesas condicións de saúde. Moi importante na sociedade toda e tamén nas empresas é facer unha revisión da linguaxe, empregar unha linguaxe inclusiva. Esa linguaxe inclusiva debe atinxir a documentación escrita, as nóminas, debe atinxir tamén os contratos de traballo, mas, sobre todo, hai unha parte fundamental que é o anuncio do posto de traballo. Como a empresa fai a oferta de traballo, como reflite a través da linguaxe que tipo de persoa, para que tipo de persoa se contempla ese posto de traballo, porque moitas veces, mesmo inconscientemente, están promocionando a través da linguaxe que quen se vexa atraído por ese posto de traballo se xan os homens e as mulleres nos sintamos excluídas, non? Entón, a linguaxe é importante en todo, sempre, non? Outra cousa tamén, que nas propias empresas a rotulación, nas propias instalacións, que a rotulación atenda tamén a toda a diversidade e, desde logo, fundamentalmente, que as mulleres nos vexamos incluídas, non? Nos rótulos. En fin, sobre violencia de xénero tamén, nas nosas cláusulas para a negociación colectiva, tamén contemplamos dunha maneira bastante extensa medidas que deberan tomar as empresas para facilitarlle ás mulleres vítimas de violencia de xénero, facilitarlles poder quedar no traballo. Por exemplo, no caso de terense que desprazar a outro lugar, que se lle oferte ou que se lle informe de postos iguais aos que está desempeñando, que non por ter que mudar de lugar de traballo teña que verse abocada a ter un posto de traballo de menor categoría, por exemplo, con outras funcións, etc. Que se contemple toda unha serie de ausencias do traballo, pois porque as mulleres vítimas de violencia teñan que pois, ter atención regular, atención relacionada co seu estado psicolóxico, por exemplo, que iso se contemple como unha falta justificada, en fin. Con bastante detalle recollemos moitas melloras que teñen que estar contempladas nos convenios colectivos
para atender a especificidade das mulleres vítimas de violencia. Por suposto, en todos os convenios colectivos contemplamos tamén unha cláusula que obrigue a elaboración dun plan de igualdade, mesmo contemplando os prazos para esa negociación. Entón, entro xa no que son os plans de igualdade, a súa implementación e a súa implantación, perdón, e a súa utilidade. A partir do Real Decreto 901 de 2020 establecese que as empresas deben contar cun plan de igualdade e isto faise gradualmente ao longo de varios anos. Xa a partir do ano de marzo do ano 22, en todas as empresas con máis de 50 persoas traballadoras debe estarse negociando ou deben contar xa cun plan de igualdade. Os planos de igualdade para nós son unha oportunidade. Os planos de igualdade poden nos permitir que determinadas medidas que non se contemplan nos convenios, que non aceptaron a negociación do convenio, poidan agora ser aceptadas nos planos de igualdade. Polo tanto, son unha oportunidade tamén no camiño de lograr a equiparación, a igualdade nas empresas, por suposto. O que acontece é que por sí sós non solucionan nada. Quere dicer, neste momento para moitas empresas un plano de igualdade é un requisito, é un trámite. Eu teño que ter un plano, entón vide para aquí, vamos negociar con catro cousiñas, con catro cousas que fan a refletir o que xa por lei vendado, non? Pois xa está, xa cumpriron e consideran que e aí se queda o plan, non? Entón, aí os delegados e delegadas teñen que estar moi, moi ao día, moi avisados e avisadas de que hai que tomar tan en serio a negociación dos planos de igualdade como a negociación dos convenios. E outra cousa tamén que moitas veces non teñen na cabeza os compañeiros homes que por neste momento, bueno, pois por historia e por desgraza, son os que mayoritariamente van negociar os planos de igualdade, pois hai que tamén meterlles na cabeza que sexan moi conscientes de que todos os beneficios que nos imos conseguir, as melloras que nos imos conseguir na negociación dos plans son tamén para os homes, non son só para as mulleres, porque en materia de conciliación todos os avances que se vayan conseguindo evidentemente non son só para nós. En eso estamos, ademais, en potenciar a corresponsabilidade, non? En que tamén eles tomen má desas medidas de conciliación, non? E de cuidado. Entón, decíamos que na CIGA, a CIGA traballamos para que todos os convenios de empresas sectoriais conteñan esa obriga de negociar un plan de igualdade. Facemos as propostas de materias que debe abordar o plano de igualdade máis alá do que está contemplado, do que contempla a propia norma. Entón, por exemplo, engadimos todo referido á publicidade e comunicación, á violencia de xénero, á conciliación e corresponsabilidade. Non, perdón, iso está. A saúde laboral. A saúde laboral, a violencia de xénero e a publicidade e comunicación. Ademais, como sabedes, os planos de igualdade pois tamén abordan as temáticas de selección e contratación, a clasificación profesional, a formación, as condicións de traballo, incluída a auditoría salarial, as retribucións, en fin, e a conciliación e corresponsabilidade. Queremos lembrar que os planos de igualdade son unha arma que pode ser moi efectiva, máis que moitas veces para que as armas que se poñen ao noso dispor se sean realmente efectivas, teñen moitas veces que sair das mesas de negociación. Ten que crearse unha certa da clase traballadora fora das mesas de negociación, ten que haber, ás veces, movilización, presión, para que esas melloras sexan, pois, valla redundancia, o mellor posible, non? E aí, nese camiño estamos. Entón, quería comentarvos algúns exemplos de plans concretos coas melloras que fomos conseguindo ou, nalgúns casos, o que non se conseguiu e polo que non asinamos. Entón, por exemplo, nas empresas como Borg Warner, Denso ou Viza,
Promoveuse a incorporación de mulleres no sector da automoción en empresas cunhas moi boas condicións laborais, máis que estaban moi masculinizadas. Co plan de igualdade de Alborada, reduciuse a xornada laboral semanal de 40 a 35 horas como medida de conciliación. Por medio da negociación, traballo sindical e movilización, conseguiuse que as traballadoras de Copo, que aquí foi onde empezamos a campaña da fenda salarial de Copo Galicia, con convenio no sector textil, se lles aplicase xa neste ano un complemento salarial para equiparar os seus salarios aos dos seus compañeiros, aos que se lles aplica o convenio de sector de químicas. Hoxe en día tamén temos que dicer que seguimos en asinar este plan de igualdade porque a empresa négase a aplicar un só convenio para todo o persoal ou a negociar un convenio de empresa que non discrimine as mulleres. Son varios os plans de igualdade do sector de comercio e de cuidados ás persoas nos que a CIGA traballou activamente porque se incluísen medidas que mellorasen as condicións de traballo no que respecta ao aumento de horas de contratación, preferencia para realizar contratos a xornada completa ou blindar horarios de traballo. No marco destas negociacións en empresas de servizo de axuda no fogar, nalgúnas en concreto, optamos por non asinar o plan, por non incluir estas melloras que considerábamos indispensáveis para as traballadoras do sector. Outro exemplo é a empresa Confeccións Trivi, afectada polo convenio do sector textil, na que a maioría das súas traballadoras ocupaban a categoría de auxiliar, na que a primeira medida a implantar foi a revisión e aumento de categorías das traballadoras. Temos agora unha materia pendente que decíamos antes, que é ver se estas medidas se están aplicando, ver a súa efectividade para proceder a mudar aquelas que non respondan aos fins para as que foron creadas, e, sobre todo, seguir internamente implementando o que é toda a formación a delegados e delegadas, que neso creo que estamos traballando moitísimo, mas nunca é o suficiente, e, sobre todo, o que é necesario é que o noso sindicato, pensamos que estamos no camiño, máis que o noso sindicato, e isto é aplicable a calquera sindicato, asuma que a loita polos dereitos das mulleres, neste caso das traballadoras, ten que estar a par e na mesma liña, na primeira liña, como a defensa de calquera outro dereito que afecte ao conxunto da clase traballadora. Mais nada, agora é o momento de que falen as compañeiras sabias, as que máis, porque son as que están na primeira liña de loita. Veixo aquí, por exemplo, a Mar, de Conserva, veixo as compañeiras do gabinete, Esther, Marga, Patricia, e algunhas máis por aí de industria. Bueno, en fin, creo que é o momento de que vos tamén contribuades a enriquecer esta palestra. Moitas grazas. Nós, mulleres, estamos em menor número no mercado de trabalho, os homens são a maioria no mercado formal, né? E muito do que foi falado, muito dessa questão, dessa ocupação, se dá por nós mulheres termos obrigações com cuidado de manutenção e reprodução da vida. Então, para nós acessarmos o mercado de trabalho e se mantermos no mercado de trabalho, é necessário que tenha políticas públicas, principalmente em relação a cuidados como creches, escolas de tempo integral, para que nós mulheres possamos ir para o mercado e continuar. Então, eu acho que isso é a questão relacionada ao cuidado, é um grande empecilho que hoje nós temos. E aí também que nós temos que, dentro do trabalho formal, dividir com as empresas essas responsabilidades através de cláusulas, né, que venham debater essa questão em relação a cuidados, mas também de combater a desigualdade salarial e também não só de salário, mas de oportunidades de crescimento. Então é importante ter nos acordos coletivos ou convenções coletivas cláusulas relacionadas a esses temas, mas que também possamos ter mais mulheres ocupando
o movimento sindical e essas mesas de negociação, porque senão essas cláusulas elas não vão ter uma defesa, aquela defesa que nós mulheres vamos ter prioridade, propriedade de fazê-las. Então, é importante a ocupação feminina nessa questão sindical. E, por fim, temos que discutir também as trabalhadoras que estão no mercado informal, no mercado de plataformas, porque essas trabalhadoras não têm nenhum direito resguardado, assim, né? Então, principalmente relacionados à previdência, às suas aposentadorias, afastamentos em relação ao nascimento dos filhos. Nós temos que também, enquanto movimento sindical, pensar uma alternativa para essas trabalhadoras. Bom dia, companheiras. Eu sou a Clara, sou representante das mulheres ao nível da CCLPL, mas vou falar aqui como representante das mulheres do meu país, que é Moçambique. Primeiro, saudar a apresentação da Nicolassa, que ela foi muito exaustiva e tratou de trazer vários elementos que tocam com a vida da mulher no trabalho. E olhando para a sua apresentação como Galiza, eu pude perceber que nós, as mulheres, temos uma luta comum. A nossa luta é comum. É importante que nós, de fato, estejamos num fórum destes aqui para partilharmos essas experiências e aprendermos uma das outras. Olhando para a questão da empregabilidade, no mundo, nós, as mulheres, somos a maioria. Em contrapartida, no mercado de trabalho, nós, as mulheres, somos a minoria. Há uma contradição drástica. E isso leva-nos a uma reflexão. O que fazer para minimizar esta situação? Uma das coisas, a Nicolassa muito bem diz, estamos em grupos de mulheres, lutamos pelas nossas causas e temos resultados, um ganho. Após o ganho, este nosso ganho não vai beneficiar exclusivamente aquela mulher sindicalizada. Vai para todo o grupo de mulheres. Essa é a questão fundamental que nos preocupa. Se nós conseguirmos ter a maioria ou quase toda a mulher sindicalizada, a nossa luta será mais forte. A nossa luta será visível. Esse assunto ocorre também na discussão daquilo que são os salários. Quando os trabalhadores, os sindicatos, fazem a discussão do salário, aparece o salário para todos. Não há nenhuma exclusão. Mas é aquele trabalhador que não quer se juntar ao sindicato. Mas como ele sabe que vai ter rendimento, resultado para com ele, não há problema, a vida está andando. Temos que ter estratégias claras de como reduzir essa assimetria. Outra questão que me tocou bastante é a questão da violência para nós, as mulheres, no trabalho. Nós estamos sempre naquele setor precário, estamos sempre naquele setor desfavorecido. E temos o homem em frente, é o nosso chefe. Ele é que sabe tudo. E, na verdade, não sabe tudo. Não é verdade? O homem não sabe tudo. Nós, as mulheres, somos capazes. Nós, as mulheres, somos capazes. Precisamos de nos reinventar como mulheres. Precisamos da nossa união como mulheres. Na CCLP já temos uma amostra e continuaremos com ela. Temos a Joaquina, está nos representando no Conselho de Administração. Ela não representa apenas ela, representa as mulheres. E nós temos que entregar as nossas preocupações para que ela leve como mulher, para que ela nos reconheça como mulher. Despir o casaco de que sou, mas sim, eu sou mulher. Só assim é que nós vamos vencer essas lutas e precisamos da nossa união. Outra questão que aqui quero deixar como uma pergunta para a Nicolassa. Falava de entre uma a cinco mulheres têm um contrato precário. A minha questão queria saber, pela experiência da Galiza,
se a lei trabalhista que regula não preconiza direitos iguais para os trabalhadores em respeito às convenções. Temos convenções internacionais que regulam a questão da igualdade salarial. Como é que é a experiência da Galiza nesse aspecto de salário para todos? Muito obrigada. Na verdade, eu fico muito feliz vendo a sala cheia. Meu nome é Finda Virgílio Samuel, sou de Angola. Sou a presidente do Comitê Nacional da Mulher Sindicalizada na UNTA Confederação Sindical. Em parte, eu fui ultrapassada pela a irmã Clara, para não ser repetitiva. Começo a falar sobre a violência. Nós, as mulheres, na verdade, estamos a cada vez mais a nos levantarmos sobre esta matéria da violência. Mas eu pergunto, eu sou mulher, eu aprendi, estou aprendendo. Qual tem sido o meu comportamento em minha casa? Quando digo minha casa, onde eu estou? Porque uma coisa, estamos aqui, a gente a debater sobre esta matéria. Vamos empurrar os homens, vamos empurrar os homens. Sim. Mas qual tem sido o meu comportamento? Na verdade, muitas de nós que estamos a violentar as mulheres iguais. Primeiro, nós temos que mudar a nossa mentalidade. Nós, as mulheres, não devemos nos servir do sindicato, não é? De boca para fora. E se amamos o sindicalismo, se amamos as mulheres igual, se realmente queremos acabar com a violência, vamos primeiro a demonstrar na prática. Como? Para eu não permitir que aquela seja violentada, eu devo ser primeiro ponto de partida. Desculpa pelo termo que vou usar. Vou usar, desculpa. Devemos é deixar de ser hipócritas. Nós, as mulheres, somos assim. E há muitas mulheres que estão a sofrer caladas. E como é que vamos atingir o objetivo? Nós estamos a nos esconder, mas Deus está a ver. No meu país, nós fizemos tantas marchas. E graças às mulheres angolanas que conseguimos a paz. Porque foram marchas por cima de marchas. Deus também ouviu. Nos juntamos com as igrejas. As mulheres religiosas vieram ter conosco. Caminhamos junto, como diz as mulheres moçambicanas. Meu irmão, me ajuda. Eu sozinha consigo andar, mas se tu andar comigo, eu e tu vamos andar melhor. Então vamos mudar o nosso comportamento, a nossa mentalidade, para ver se o Deus também abre a porta para que o mundo... O mundo viva esse fim da violência. E outra preocupação, eu queria perguntar à irmã Nicolasa, como é que está regulamentada a lei da maternidade? Porque em Angola, neste momento, os homens estão a beneficiar. E graças às mulheres. Sim. O homem também foi inserido na lei da maternidade. No dia que a mulher vai ter alta na maternidade, o homem goza este dia, que é dia do pai. Quando a mulher não tiver tempo de levar o bebê na vacina, o homem tem este dia também, porque o governo já aprovou este decreto. Os homens estão a gozar. Estão a gozar. Então, eu queria saber como é que está na Galiza. E falando sobre a igualdade, na verdade, falo da minha central sindical. É pela primeira vez na União Nacional dos Trabalhadores Angolanos que, a nível do secretariado, há igualdade, sim.
Somos seis. E tem três mulheres e três homens. Isso foi implementado... Sim. É a primeira vez. E eu exorto o secretário-geral que aqui está. Se não existe, comece a implementar. Siga o exemplo dos angolanos. Siga o exemplo dos angolanos. Para terminar, para não alongar muito, eu tenho um dilema que é meu, eu digo sempre. Um homem sem mulher é um carro sem travão. Sabe por quê? A mulher, desde o tempo do Cristo, a mulher sempre foi grande suporte. A mulher tem uma força natural. Não há e nunca vai existir um pai a sentir a dor da Maria. Por isso o sofrimento das mulheres começou ali e Deus nos deu esta coragem. E somos nós que fomos descobrir a ressurreição de Cristo. Portanto, respeitem as mulheres. As mulheres que aqui estamos, vamos nos puxar umas a outras. Vamos deixar o resto para trás. Se eu não gosto de si, no trabalho não. Não gosto de si, é lá. É a mesma coisa. Não quero discutir com meu marido, é lá. Mas quando chegar a hora de estar na cama, é meu marido. Obrigada. Estamos juntos. Meu nome é Maria Auxiliadora de Santo, nome de guerra Auxiliadora. Estou na Secretaria da Mulher e Política para as Mulheres e Gênero da Força Sindical. Também estou como presidente de um sindicato, trabalhadores em brinquedos, mas não é de brincadeira, né? Também estou como segunda secretária na Federação dos Trabalhadores Químicos do Estado de São Paulo e também sou conselheira do nosso companheiro Lula, que é nosso presidente, que hoje está e tem ajudado as mulheres na questão da igualdade salarial. Nós agora tem a 156 que fala da igualdade salarial. Nós temos na nossa lei brasileira também que garante a igualdade salarial entre homens e mulheres. E agora, foi depois que o companheiro Lula, é uma luta antiga da questão da igualdade salarial entre mulheres e homens, né? E com o governo Lula, nós agora temos essa lei da igualdade salarial, mais uma lei da igualdade salarial. Mas estamos com muita dificuldade de implementar ela no nosso país. Porque foi dito que os empresários, todos os empregadores, tinham que informar ao nosso Ministério do Trabalho, ao governo, o salário, se tinha igualdade ou desigualdade. E eu tenho orgulho de ter participado desde o início da luta da igualdade, na regulamentação, tivemos lá empresários, trabalhadores e governo discutindo, mas estamos com muita dificuldade. E aí o movimento sindical, as centrais sindicais, todas nós temos o Fórum das Mulheres das Centrais Sindicais, que está aqui, eu faço parte, a companheira Celina, a companheira Edna e a companheira Amanda. Nós tem outras companheiras, tem a nova central sindical também, somos o fórum. E aí eu vejo o seguinte, pela discussão, que agora foi lançado o segundo relatório, mas eu vejo o seguinte, para que ela seja implementada, vai ter que estar indo para as convenções coletivas. E eu vou fazer uma pergunta aqui. Quem aqui das mulheres aqui presentes, sindicalistas, que vai estar nas mesas de negociação, levante a mão. Que estão nas mesas de negociações. Olha, eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Olha, companheiras, só vai passar a gente ter mais direito e a gente garantir de verdade
nas negociações coletivas, se lá nas mesas de negociações nós mulheres estivermos lá. Porque quem vai para as mesas de negociações são os homens. Os cargos, nós temos que mudar, como a companheira falou, dentro dos nossos próprios sindicatos. Porque hoje quem são os presidentes, a maioria dos sindicatos? São homens, pelo menos no nosso Brasil. As nossas centrais sindicais têm uma mulher no Brasil. Então, companheiras, não dá para avançar. Não dá para avançar. E aí fica assim, olha, nós brigando, lutando, lutando, sozinha. Eu já falei lá no governo, estou falando na minha central, eu vou fazer um encontro só de homens. Eu quero discutir o problema das mulheres com vocês. Isso eu vou estar fazendo isso, porque não chega. São anos e anos a gente discutindo a mesma coisa. Nós somos a maioria mães, né? A maioria as mulheres e mãe do restante. E ainda discrimina no nosso salário, no local de trabalho, onde nós estamos nos lugares piores, nos locais de trabalho, somos nós mulheres. Ainda ganhamos salário menor. Não dá, companheira. Nós vamos ter que discutir isso com os homens e dizer. E às vezes tem umas pegadinhas. Às vezes faz a igualdade, mas põe quem é o presidente? Homem. Vice-presidente, mulher. Secretário-geral, quem é? Homem. Tá? Segundo secretário, mulher. Tesoureiro, homem. Segundo tesoureiro, mulher. Chega. Então, nós temos que discutir isso com muita propriedade e discutir no nosso sindicato para que a gente avance e mude aí e tenha igualdade salarial. Eu vou dizer, a força sindical, nós lançamos no dia 1º, porque agora completou em agosto, 18 anos da Lei Maria da Penha, né? Então, a Força Sindical lançou 3 cláusulas para ser discutido com seus filiados do Brasil inteiro. Uma é de misoginia, a outra de cuidados e uma da igualdade salarial da implementação da lei. Então, nós já estamos fazendo, assim, o Brasil está avançando, tentando pôr nas cláusulas das entidades sindicais, mas é difícil. Muito difícil, mas nós temos que ter coragem, companheiro. Tem que ter coragem de ir para a luta e dizer assim, olha, aqui eu não vim aqui para dar o lugar para mim. Nós temos que, assim, nós estamos aqui conquistando nosso lugar. Ninguém dá nada para nós mulheres. É só na luta. Obrigada. Eu sou Celina Arias, eu sou secretária da Mulher Trabalhadora da CTB e faço parte, com muita honra, do Conselho Nacional de Direitos da Mulher do presidente Lula. Nós passamos por um período muito difícil, vocês acompanham, quando tirada a primeira mulher presidenta do Brasil, foi impeachmentada, foi tirada do seu lugar por nada, e infelizmente, no lugar dela apareceu uma extrema-direita. Você sabe, quem acompanha a mídia sabe o que nós sofremos nesse governo anterior. E com muita luta, nós conseguimos reeleger o nosso presidente Lula, que nesse período, no dia do ano passado, ele apresentou 13 projetos, todos eles referentes a nós mulheres. E um desses projetos, que é igualdade salarial, porque nós temos no Brasil desde 1930 nas nossas constituições esse direito salarial, mas na prática nós temos só 70% que ganha menos do que os homens. Então eu penso que esse encontro ele é muito importante para que a gente tire daqui propostas que vão levar à emancipação da classe trabalhadora. Porque sem emancipação da classe trabalhadora, nós não seríamos emancipados, mas levando sempre nossas lutas à emancipação de nós mulheres. E tenho certeza, nós passamos aí esse adesivo, que é uma das lutas que nós estamos levando lá no Brasil, que é feminicídio zero. Porque a cada dia aumenta o feminicídio no Brasil. E nós estamos nessa campanha
a nossa ministra Cida Gonçalves, com todos nós do Conselho das Mulheres, para que a gente tenha em 2025 feminicídio zero, que vamos lutar por isso. Muito obrigada.